todos e a todas. As organizacións sindicais, Comisións Obreiras e UGT, firmemente comprometidas con o sindicalismo internacionalista, solidario e transformador, reafirmamos neste 1º de maio o noso compromiso coa cooperación intersindical e a defensa dos dereitos laborais e sociais en todo o mundo. Nun contexto global de profundas transformacións, reivindicamos o sindicalismo como ferramenta esencial para construir sociedades máis xustas e democráticas. Rendemos homenaxe a quienes son perseguidos e asesinados por defender os dereitos sociais e laborais. Expresamos a nosa solidaridade co pobo que sofren represión, ocupación e guerra. Condenamos a persistencia do conflito bélico en Ucrania que tras a invasión de Rusia exiximos o fin da ocupación en Palestina, da limpieza étnica da súa poboación, o fin do xenocidio en Gaza e os ataques indiscriminados en Cisjordania. Ni o silencio ni a neutralidade son opcións. A inacción da comunidade internacional está a permitir que o goberno de Netanyahu continúe violando o dereito internacional. Reafirmamos a nosa solidaridade e compromiso coa causa do pobo palestino e o seu dereito para ter un Estado propio, no que poida convivir en paz e seguridade co Estado de Israel. A guerra comercial impulsada pola nova administración Trump coa imposición de aranceis que amenazan gravemente ao comercio mundial require unha resposta firme e coordinada da Unión Europea. Fronte ás políticas das extremas dereitas que promoven o desmantelamento do estado de benestar, a deterioración dos servicios públicos, o odio á diversidade, a oposición a políticas de igualdade, a súa defensa do racismo e a xenofobia, o negacionismo da crise climática, suma unha alerta hostilidade ao proxecto europeo. Para facer fronte a iso é preciso reforzar a cooperación dos Estados membros para seguir avanzando nunha Europa forte e unida, cunha maior integración política que priorice a xustiza social, reduza as desigualdades sociais e acabe coa pobreza, mobilizando recursos e levando a cabo políticas expansivas que creen emprego de calidade a través do reforzo industrial, da transición enerxética e a innovación digital, coa participación do sindicalismo de clase como garante da democracia, a cohesión social e a igualdade. En España é imprescindible seguir impulsando o diálogo social para reforzar o emprego digno, mellorar os salarios a través da negociación colectiva, garantir o dereito á vivenda, especialmente danado entre a mocidade, pero que supón un problema social de primeira orde, e avanzar en igualdade de xénero e na loita contra a violencia machista. Reclamamos, ademais, compromiso político para aprobar legislativamente o acordo do goberno entre o goberno e os sindicatos que fixa a xornada máxima legal de 37 horas e media semanais. Este 1º de maio, UGT e Comisións Obreiras facemos un chamamento á mobilización en defensa dos dereitos sociais e laborales e un respaldo ao proxecto europeo como piar da democracia social, convivencia e progreso. Agás, máis que nunca, é necesario protexer o conquistado e mobilizarnos para gañar o futuro. Pola reducción de xornada para ganar tempo de vida. Polos salarios para gañar estabilidade. Polo feminismo para gañar igualdade. Pola igualdade para gañar liberdade. Pola negociación colectiva para gañar dereitos laborais. Pola saúde para gañar calidade de vida. Polo sindicalismo para gañar democracia. Pola democracia para poder respirar. Polas pensións, os cuidados e a educación e sanidade pública para gañar benestar. Pola industria e o campo para gañar economía productiva. Pola vivienda para gañar autonomía. Pola cultura para gañar pensamento crítico.
Polos dereitos humanos para gañar solidaridade. Pola solidaridade para gañar seguridade. Por unha Europa social contra a barbarie extrema e interna. Viva o primeiro de